Agrupacións de voluntariado de protección civil formaránse en Ribeira sobre reciclase de incendios urbanos e industriais. Trátase dunha acción formativa descentralizada que promove a gas en territorios distintos á súa sede na estrada. Baixo a organización da Academia Galega de Seguridade Pública da Xunta, o municipio de Ribeira vai a o vindeiro 25 de abril un curso sobre reciclase de incendios urbanos e industriais dirixido a agrupacións de voluntariado de protección civil pertencentes a varios concellos. Trátase dunha acción formativa descentralizada que promove a Academia Galega en territorios distintos á súa sede na estrada. Con dez horas de duración teórico-práctica, comprende catro módulos con contidos sobre primeiros auxilios enfocados a este tipo de situacións, prevención de riscos laborais, ademais de outras actividades, Integrantes do Corpo de Bombeiros e do GEM formarán parte dos docentes do curso. A intención é celebrar a parte teórica no viveiro de empresas de Ribeira e a práctica nas inmediacións do cercano complexo da Fieiteira. Rematamos neste primeiro bloco informativo. Damos paso agora aos deportes.